Como andades? Benvidas a Recuncho Gamer Podcast. Estamos este mes en edición quincenal. Hoxe capítulo 96. Saúdos a toda a xente que se andades polo Twitch, como anda por aí Slacks, Taserrex, e toda a xente tamén que nos estedes escoitando en diferido no YouTube, Spotify, iVoox e resto de plataformas de podcasting. Comezamos maio aquí no Recuncho Gamer Podcast, resta final de curso e tamén reta final para chegar aí o programa 100. Estamos no programa 96, así que a ver se tamén nos dá cachorro para fazer aí un final boss chulo para cando cheguemos ao programa 100. Falando de cousas chulas, pues está tamén, hoxe está Lara, tan chula como sempre. Que tal, Lara? Moi boas, pero vai ser un final boss como un Souls-like ou ese non quero, Eu prefiro un Souls-like antes que os opcionais estes dos final, Pode ser, sí, pode ser. Programa 100 promete ser moi relaxante. Gracias por ellas. Empezamos con nivel habitual. Falando nivel, moi boas, Ángela Triana, que tal? Hola, que tal? Mirade, eu, mentres o vos non sexa como algúns do Hollow Knight, que ainda teño pesadelos, todo pa diante. Pero ti non te lembras do del ring, entón. Que como non o rematei, pois, claro, vivo feliz na lembranza de ata onde cheguei. E hoxe estamos felices de tamén presentar unha nova persoa que se suma. Vamos, non sei se chamarse Early Access, que estamos en Early Access, porque igual nos ven hoxe e non quere volver, pero incorpórase aos podcasts de Recuncho Gamer unha coñecida para a xente do podcast de videoxogo en galego, como é Ana Boal. Que tal, moi boas, Ana? Benvida. Hola, que tal? Que raro que non me presenten como Ana, a muller do pelo rosa, verdade? Porque ademais que xa non teño pelo rosa, entón menos mal que non dixeches iso. Sería raro. Sí. Non quedaría moi normal, non? Que tal? Bueno, iso, moitos a coñeceredes da Gruta de Guizamaluque, por exemplo, menos do vídeo que tiñamos aí no recuncho de fai uns 3-4 anos xogando ao, nunca me acordo o nome de State of Decay. Unha experiencia non agradable para todo o mundo, pero digo por ti, ben, pero que fai este señor xogando así? Nada, pois iso, benvida e nada, ao resto de xente tamén dicirvos eso, que tedes en redes sociais @recunchogamer, que non dixen as redes, e tamén lembrarvos que este é o podcast un dos podcasts, Recuncho Gamer Podcast, pero que temos, seguimos tendo ainda a primeira temporada de Na Fin de Xogo en A Galega Audio. Esta semana pasada tivemos o programa dedicado aos videoxogos inspirados en series do Xabarín. Falamos de Dragon Ball, de videoxogos do Dr. Slum, Shin-Chan, que aparte para Durua nos fala dun dos xogos de Shin-Chan, e logo un batiburrillo vario tamén por aí. Así que tedes en A Galega Audio, Na Fin de Xogo, e esta semana estreamos programa de Kingdom Hearts, da man de Alba Calvo, localizadora, que nos guía aí un pouquiño. Facemos o Kingdom Hearts 1 porque non queremos dar esguince cerebral seguindo a trama do resto de Kingdom Hearts, vale? Entón, repetimos simple, se funciona, intentamos facer o resto de Kingdom Hearts, pero bueno, con calma. E polo demais, pois nada, lembrarvos tamén que estes programas chegan gracias da xente de Alita Comics, que tedes a familia de tendas de banda deseñada, anime e outras cousiñas así fricardas, que ustedes en Coruña na Avenida Fisterra número 99 e en Rúa Panadeiras número 49, e se queredes ir a Santiago, pois, ou estades en Santiago, pois tedelos en Rúa Nova de Baixo número 2, e se vos pilla longe, porque sexa, pois tedes alitacomics.com, que tamén funciona moi ben. Así que outra semana máis que a xente de Alita Comics. Edito cal, claro, hoxe, temos hoxe sección cargada de actualidade, porque basta que fagamos descanso un martes ou así, porque claro, hubo tema de apagón que non sei que tal, quero comentar algo. Eu vou dicir que eu pola tarde agarrei Switch. No, eu agarrei libros. Tiña unha montaña aí pendente e mirei para eles e dixen: moi ben, rapaces, os temos a tarde para nós, así que... Ti, Ángela? Eu fun ao parque, que vos parece? A miña vida é esta hora. Fun ao parque ata que se fixo noite, subín os 3 pisos andando, e así non xoguei a nada. Puiden, durante a siesta do cativo, lin un pouquiño un cómic que tiña, que era do meu home, que merquei no por recomendación desta señorita de aquí, hai un ano máis ou menos, empecé a lelo, o Tokyo Ghost. Está me gustando moito.
Ana, xa non se pregunto por superioridade eléctrica. Eu estive falando por WhatsApp sola todo o día, informando a xente do que estaba a acontecer, seguindo as novas, pero falando sola, ata que nun momento dixen, ese miña nai morreu ás 11 da noite. E así estive 3 horas entre en Barrena. Moi guai. Bueno. Eu entereime gracias ao noso grupo de WhatsApp, direi vos, que non me enteraba de que se marchara a luz. Por Sara Gurdiel, que ahora non está no podcast. Pero, aparte, estive con ela hasta o fin de semana. Falamos da Retro Barcelona e xa dixen que nos entramos por aí. Porque Ángela máis eu estaban falando de outras cousas, pero marchouse nos a luz a nos, pero non. Pero non ao mundo. É que eu estaba co portátil e tiña batería e non me enterei. E como non me facía falta luz, porque era mediodía, pois nada, non me enteraba. Era un xogo de apagón, Dino Fermoreiras, o Alien Blackout, que o traduciu fai anos. Se fixéramos un programa de apagóns, que ao final, bueno, no que eu estaba pensando unha fase do Rayman tamén, que a túa misión é devolverlle a luz un chiringuito que hai. Unha fase de oscuras e demais. Sí, ten unha fase de oscuras que ti levas como unha luz de cus na man e, bueno, clásica fase de oscuras dun plataformas. O Fate to Black, efectivamente, era o xogo espiritual deste lunes pasado. Veña, vamos ca sintonía de novas. Mira, hoxe xa vai lanzada, xa vai desde o comezo, desde da mitad. É que sei que che xeras tres esta canción, Ángela. Xa me afixen, agora hasta disfruto o momento. Bueno, vamos con máis recente, que hoxe saiu bueno, temos doble noticia. A primeira foi hai uns días que Rockstar anunciaba que GTA será finalmente o 26 de maio do 2026. E hoxe, deixaban caer pola tarde o tráiler novo, que non sei se biches, queres comentar algo? Me revemos unhas imaxes del. Eu reitero o que comentei antes, que tiña a sensación de ver un tráiler dunha película non de un xogo. É que ves increíble, É unha pasada. Non sei se queres comentar algo máis. Sí que me chamou a atención que no anterior tráiler, vamos a falar de señores enfadados en videoxogos, que isto sempre pasa, pero dame a atención que neste como que hai un señor máis tempo que no primeiro, entón como que a xente non está tan enfadada, pero eu que os señores da cova o que teñan que dicir non che me importa nada, así que protestan. A ver, é que tampouco me parece que sexa unha cousa super feminista crecida. A tipa sigue estando boa, el tamén, pero que dicir, tampouco a super transgresión, paréceme, non? Non son todo homes os protagonistas, bueno, é unha novidade, e as mulleres non son só prostitutas, bueno, sí, está ben, pero tampouco non me parece que se viñeran tan arriba. Sí, pero xa sabes, todo que sea esa meterse no seu terreno de... Sí, mira, todo es mal, todo é woke. Claro, unha señora portando unha pistola de albía. Sí que hai bastante petting no tráiler. Pode ser que queiran atraer a un público feminino desta vez, pode ser. Pero creo que co trailer anterior igual podía ser un pouco máis, pero este non sei. É que xa tocaba despois do último GTA no que tes 3 personaxes, son todos señoros. Evidentemente unha muller xa tocaba e sería sangrante se non houvese unha muller neste GTA. Aparte que non tería sentido nestes tempos, non? Non. E eu pensaba que ainda ian xogar un pouquiño máis, digamos, a vagancia ou un pouco máis seguro e facer un selector de personaxes no que ti te creas a personaxe que ti queiras e entón aí xa non se pode ofender ninguén. A lo menos hai unha personaxe femenina. Agora, eu que vos dicía esta tarde, tamén paso máis tempo chingando que delinquindo. É todo un pouco, había un punto que me sentí un pouco incómoda porque vin na oficina e era como, bueno, vimos tapar a pantalla porque estamos incomodando a esta xente. Sí. Bueno, en xeral para a vida real mellor eso que diste, mellor o de chingar que delinquir, entendo. Tamén bueno, é certo. Aquí consellos para a vida hoxe, non recuncho que ver podcast. Na pero para ortográfica, moi ben. Aparte o este sí que o vexo máis realista a nivel de... Porque do anterior canto sería igual cinemáticas xa máis bueno, cociñadas aquí, pero eu aquí hai momentos que intuo que incluso que a cámara vai empezar a ser xa que vai enlazar con parte xogable. E logo me imagino que isto derivará nun modo online que
e que aí poderá facer a personaxe que queiras e todo isto. De momento que estamos vendo é o modo historia, que realmente o GTA V iso durou un poquinho, despois xa é o todo ese online que é un xogo infinito. E demais. GTA 6 como referente moral non tiña na miña quiniela, dito. Bueno, vamos a ir rápidamente por cousiñas. Estamos agora mesmo tamén nun mes que hai máis gotis que programas de Recuncho Gamer Podcast, porque se falamos no anterior programa do Blueprints, o tema deste xogo roguelike, quería decir. Non me deixa poñer aquí imaxes do trailer, pero bueno, a sensación destes últimos días está sendo o Clair Obscur Expedition 33, que tedes, por exemplo, en Game Pass, en todas as consolas actuais, que se trata dun JRPG. Eu vou meter o de Jota porque a nivel de elementos clásicos do xogo pues, encaixa cos JRPGs do 90 a 2000, pero bueno, é un xogo RPG de un estudio francés, neste caso, pois que está tamén recibindo moi boa crítica. Non sei se, bueno, Ángel, ti viches algo der ou viches algo do xogo? Vin vídeos, pero non o xoguei. Pasa que non é a miña cousa. Sabes que isto de xestionar cousas e inventarios non é... Non é para min. O meu home está a full con Oblivion, como podedes imaginar, non saímos dai. É verdad que ellos fixeron aí a... Claro, o do Oblivion, que claro, non mencionamos, tamén estamos xando fora Oblivion. Iso que Oblivion... Foi Nadal de súpeto na miña casa. Que tal, Saio? Pensaba que lleven a facer máis os de Clair Obscur, e ao final non, estás vendo que está tendo moi boas valoracións. E logo tamén a min me interesa sobre todo o tema a nivel de mensaxe que está vendo últimamente na industria, a nivel de que están facendo un xogo de 45 euros ou 50 segundo onde pilles, un estudio de 30 persoas, digamos, o núcleo duro, logo hai que contar con localizadores, músicos e demais, pero bueno, digamos que o núcleo duro do estudio son 30, e que están tendo mellores acolles e resultados que outro tipo de desenvolvementos máis AAA. Non sei, está me deixando unha reflexión xa un pouco desde o Astrobot, que levou moi ben ao final do ano pasado, e o que está pasando este comezo de ano, non sei que pouso vos deixa. Bueno, eso sempre está ben, que ao final sempre son os estudios un pouco máis pequenos o que históricamente fan cousas moito máis interesantes que os AAA, entón sí, merecense toda a atención. Sí, que ademais, iso, é xente, o sea, creo que o director viña de Ubisoft, e aparte comentou nunha entrevista que el en Ubisoft estabas aburrindo, e dixo, pues, montome meus categories. Un propio módulo lunar, claro que sí. É que ao final as compañías grandes sempre van un pouco máis ao seguro, que venden só te acaba lo reo, que saben que vai funcionar, e niso Ubisoft é experta en facer sempre o mesmo xogo cunha reskin. Pero o mellor é o meu propio vías personal, pero eu penso que agora mesmo a industria está derivando máis cara ao indie, e a xente apreza máis unha boa historia dun indie que as mesmas mecánicas de sempre. Eu, por exemplo, ligando un poquinho co de GTA de hoxe, está moi chulo, atraeme cero, porque é o mesmo xogo que xa xoguei moitísimas veces, e entón eu prefiro tirarme 5 horas xogando a Blueprints que 10 minutos no GTA. Sacrilegio, sí. Pero a vida é a que é. Claro, pero a miña dúbida, comentando dis que prefiren apostar por o máis seguro, pero agora mesmo o seguro é facer eses desenvolvementos que aparte son longuísimos, o que te xa se vai da norma, pero ou normalmente che leva a ter que reciclar, como pasou durante moito tempo cos Assassins, por exemplo, ou outra serie de sagas que sí, faz unha inversión nun primeiro que a intención de sacar 3-4 máis mínimo. Sí, pero que ti sabes que un Assassin's tes unha audiencia base e que te vai funcionar ata certo punto, a certo nivel de vendas vas ter. Saia como saia. Un Unity sai roto, pero igualmente vas pagar gastos con ese xogo. Pero mellor se intentas facer algo así que se saia un pouquiño máis de tal, pois... Sí, o mellor funciona, o mellor non. Sí. Bueno, pues volvendo a eso, a Clair Obscur, aparte como apunta aquí Fer Moreiras, que está localizada por Ramón Méndez, Juan Ramón, creo que Acedo, e Alba Calvo, que isto tamén, pues eso, temos xente galega aí participando na localización, neste caso Casterán. Eu xoguei un poquinho, si é certo que eu teño Xbox Series S, moi ben, cómodo para Game Pass, pero sí que nese caso sí que desmerece un poquinho a versión de Series S, porque vai a 30 frames e necesitas, digamos, polo sistema de loita que tens que facer uns parries e tal.
faino un pouco máis xustiño, pero o acabado ten un pouco así un pouco máis meg, pero bueno, é un xogo que ten unha parte artística moi chula, como unha especie de Francia distópica, un pouco Luc Besson, pero sen arranciada de Luc Besson, por entendernos por aí. Pero bueno, moi chulo. E logo ten, por exemplo, nas voces na versión en inglés está o señor este, me vai sair o nome, o que fai de Gollum, todos os monos dos Señor dos Anéis. Andy Serkis, grazas. Bueno, eso que están facendo unha das personaxes. E tamén me está miña nova persoa favorita, que é Ben Starr, que foi quen puxa a voz ao prota de Final Fantasy XVI, a todo o que está facendo. Bueno, moi ben. Ese señor gusta moito. Falando de gustar moito, esta creo que lle gusta como lle gusta tamén o Gears of War e a noticia que nos chegou estes días a Lara, que basicamente anunciouse que Gears of War será un dos novos xogos de Microsoft que dá o salto neste caso a PlayStation. Creo lembrar xuño 26, sí, algo así. Creo que por aí sí, máis ou menos non recordo, a verdade. Confirmo ahora. E nada, como recibes iso? Pois moi ben, tiñan moitas ganas de rexogalos, así que saquen xa os dous seguintes tamén, e todos felices. Sí, tamén aquí a noticia, sí, vale. Por ir rápido, bueno, poñenos John Emil co Xon Postar, que le mandamos unha aperta. Tamén xa hai data para o novo xogo de Yuzo Koshiro, compositor clásico de bandas sonoras de Sega como Streets of Rage, Shinobi, tamén algunha cousiña de... creo que había algo, como un de Super NES, que non me saca o nome, pero tamén por aí. E que ten o seu propio estudio, que van sacar un novo videoxogo que vai estar disponible para as plataformas actuais e tamén para Mega Drive. Está feito co chip de son da Mega Drive, sairá máis tarde Mega Drive, pero van lanzar cartucho Mega Drive, cosa que digamos que tamén eso, clásicos da industria que agora tamén se moven dentro deses ambientes indie, un pouco para ter esa liberdade tamén. Neste caso, o Earthbound é un shooter horizontal, desplazamento horizontal, que é un xénero que, por que sexa, a min gusta moito, que logo agora vamos a falar tamén. Estamos últimamente seguindo de preto. Sí, por último nada, comentar, falaremos mañá máis en extensión no directo que vamos a facer mañá mércores, por cumplir un pouco o facer algún directo que levamos 2 lunes a facelo, pero bueno, estiven una Retro Barcelona, aparte de ver a Sagurdia por aí, pois nada, hubo así algunha cousiña chula para comentar. Eu, no meu caso, estiven aí con un momento con John Romero, que me, bueno, fixo ilusión que lle levei o Doom de Saturn, pobre de min, que non tiña outro. Nada, moi ben, eu intentei defender aí como podía ben recuncho e demais, levei un premio de Trivial Musical e logo quedei un cuarto en Virtual Tennis, que tamén entraba en premio. Teño aquí unha, bueno, xa me está baixando, pero tiña nunca se informara tal cousa cun mando de Dreamcast. Non me tiro na cabeza por un chisco. Aparte, vin a Marcianitos, que acaba de xa que comentario que andaba por ali. Nada, moi interesante o ambiente. E logo tamén, por exemplo, por mencionar cousas que había unha charla na que estaba, por exemplo, Eva Farto de Rejugando, que falaba un pouco tamén de preservación do videoxogo, pues, por mencionar un caso parello que tiñamos aquí co caso do non me sai agora, do xogo este do 86 galego, o primeiro xogo galego. Bueno, o do Movie o Mesera. Tamén falando do primeiro videoxogo catalán, que é o Guillén de Berguedá, que ten 40 anos, o sea, que sabes, 2 anos antes dun xogo catalán. E vemos a Sagrada Familia, que está máis ou menos igual que agora. Unha torre aquí, me vai sair da Sagrada Familia, por aí. Non me vai sair o nome do xogo, se alguén lle acorda por aí, do xogo galego de Alex González, pero bueno, The Wall. E iso tamén estaba eu farto de Rejugando, comentando o caso do The Wall a nivel de preservación de videoxogos e un pouco facer ese traballo de distracción. E por último, rematar rapidamente, en modo autobombo, tamén faremos un pouco máis de por redes sociais, que temos aí Recuncho Gamer, que estivemos aí aparecemos lá de servidor no programa Galician Friki, que tedes na plataforma de A Galega, aí falando un poquinho do recuncho. Puxen aí un poquinho de cando xogamos aí o xogo este das bateas, que este está ben. Que grande ese xogo. E que logo tamén o pasado 26 de abril houve unha presentación no Movie, no Museo de Videoxogo, de videoxogos que van recibir axudas da Gavic para lanzarse. Ou hai 8 proxectos dos que se deron a coñecer. Un deles é un no que estamos servidor e Ángela Riana participando, que se chama Portalén,
e que de momento pois non imos comentar moito máis porque tampouco, bueno, estamos aí ca previa, pero hai que cando te mañá máis forma pois imos comentando máis cosas. Pois bueno, será o que lle vai facer competencia o de Yuzo Koshiro basicamente, porque vai ser un desenvolvemento horizontal e demais. E ata aquí as musiquiñas e as cousiñas de hoxe. Así que a información de hoxe. Así que imos co tema. Hoxe falamos de mulleres protagonistas. Así que hoxe preguntábamos mulleres protagonistas por redes sociais. Aproveito para lanzarvos a xente que estedes no chat se non respondechedes por redes sociais. Pois iso, hoxe o tema é aberto. O sea, está a lanzarse mulleres protagonistas un pouco ambiguo. Así que quen quixo tirar por un lado un tiro por outro, vamos a recoller distintos puntos. E imos ter un pouquiño. De momento imos irnos por un pouco así, por un orde non exactamente cronolóxico, pero tirar así do máis retro. Vamos comezar nos 90. Así que, Lara, todo teu. Pois, alá nos 90, eu xa comentei que iba moito a recreativas. Eu xogaba moitos xogos de loita, pero non era nada habitual que houbera mulleres nos xogos de loita, ata que chegou Street Fighter 2, e co Street Fighter 2 chegou Chun-Li. E a mí facíame moitísima ilusión xogar con Chun-Li, porque era a única muller que podías elexir de todo o grupo, pero eso, como unha das poucas nenas que xogaba por ali, a mí facíame moitísima ilusión ter unha loitadora ca que xogar. E teño moi bons recordos. Para min Chun-Li é un personaxe pois moi especial entre os xogos de loita, e que lle teño moito cariño. E despois foronse unindo nos xogos seguintes, pois foron aparecendo máis personaxes femininos, como foi Kami despois e outros, pero para min sempre terá un sitio especial Chun-Li, porque para min era unha nena que xogaba recreativas xogos de loita, e Chun-Li era o único personaxe femenino co que podía xogar, así que teñolle moito cariño. A nivel de evolución, sí que porque vai pasar tamén con algún dos comentarios e máis, non sei se igual é unha cosa para falar máis ben con Tomb Raider, pero sí é certo que Chun-Li non é un personaje excepcionalmente sexualizado, pero Kami tela. Kami tela, sí. Con Chun-Li o que pasou foi o monstruoso crecemento dos muslos de Chun-Li, que sempre se fala diso, porque chegou un momento que aquelo era totalmente exorbitado. E sí que había algún dos Street Fighters, sí que incorporaron, ainda que rapidamente o sacaron, que era o movimento do peito respirar, que era como eso do que fan bombón, como os que fan os demais Shiranui no King of Fighters, todo, que son terroríficos. Tamén tuvo en algún momento, pero en xeral Chun-Li era un personaxe que era moi musculoso. Ten o traxe tradicional chinés, entonces o que máis se vía sempre eran as pernas, pero sí que era un personaxe musculoso. E despois, por exemplo, sí que tiña cousas cando perdías no Street Fighter, o que perdías salía unha imaxe do personaxe ca cara reventada e sangrando e tal. Chun-Li ao final salía chorando. Era unha cousa que a mí me fastidiaba moitísimo, en plan, por que Chun-Li non sale ca cara reventada igual que todos os demais? Porque Kami sí que salía despois ca cara reventada, pero Chun-Li ao principio non, salía chorando. E sí que tiña a veces, cando gañaba, sobre todo ao principio, unha resposta un pouco infantil. Pero bueno, estamos nos 90, un dos primeiros personaxes de loita, e tuvo as súas voltas. Eu estuve lendo precisamente estes días un pouco como foi evolucionando cos Street Fighters, e hubo moitas pelexas co aspecto de Chun-Li, porque que tiña que ser unha nena moi mona, en fin, pero bueno, mantívose bastante ben ao largo do tempo, e ao final o estilo clásico de Chun-Li, o traxe azul e os moños é así o que controla, e a verdade é que é un personaxe que lle teño moitísimo cariño. Sí, aparte no 6, xa a nivel de trama do Street Fighter 6, xa apoño un pouco nese personaxe de mestre que enseña artes marciais e máis, un pouco na inercia de que, bueno, Ryu podería ser un pouco así o equivalente tamén, bueno, xa non é outra cosa Karate Kid e máis, pero además era un personaxe pensado para ser desde o principio unha heroína, que tiña esta historia tan tráxica con Bison e tal, e entón, pois eso, era un personaxe moi especial.
Seguindo nos 90, vámonos En para os Tomb Raider. 90 chegou Lara Croft, chegou Tomb Raider, aparte de que compartimos nome, cosa que a min sorprendeu moito no seu momento, pois tamén teño un recordo importante de Lara Croft, porque para min, na miña mente, cando me falan de mulleres protagonistas de videoxogos, unha que marcara para min un impacto forte, pois foi Lara Croft. Tiñas este personaxe que era unha aventureira, que era unha especie de Indiana Jones moderna, e tiña estos xogos tan curiosos, eso, de búsqueda de tesouros e de acción e tal. Era un personaxe pois femenino nada habitual na época, o sea, non te atopabas este tipo de personaxes e que además tuveran esos xogos ese éxito tan rotundo. É verdade que nos primeiros xogos, por suposto, son os 90, tiñas un personaxe moi sexualizado, pero que eran os 90, que non había outros personaxes femeninos ou estaban sexualizados ou non había. É un personaxe que, pois, o primeiro Tomb Raider saliu no 96 ata o 2018 que saliu dos últimos, é un personaxe que agradezco ver como se foi convertindo, deixou de ser unha modelo para ser un ser humano. Entón, é como eso, esa evolución que tamén marca, pois, a evolución en moitas cousas, en como se ve a muller nos videoxogos, como se incorpora aos videoxogos, a aceptación de que hai mulleres de que son a videoxogos, e como o personaxe de Lara, pois, pasou eso, de ser, pois, estar hipersexualizado a ser un personaxe moito máis humanizado, moito máis natural. É que mira no 3, sí. Onde estaba a cintura desta muller? Non hai. Non hai. En o 2015 estaba pasando un mal momento. Estaba... Sí. En este vídeo, en algún momento, bueno, que este é un vídeo que alguén foi recopilando, pois, as evolucións de Lara e tal, hai un momento no que sale camiñando, e a verdade é que nos primeiros xogos o meneo de caderas era unha cousa escandalosísima. Despois anda normal, como unha persona normal, pero mima, o sea... Ay, por Dios. Sí. Cando me digas meto o vídeo que topei, no? O de Rita. E bueno, eso, pois o corpo de Lara obviamente tamén foi unha cousa que cambiou co tempo, pero ao principio, pois como decíamos, estaba hipersexualizado. O que pasa que, claro, nos primeiros xogos do seu tempo, nestos xogos que non había formas redondas, senón cheas de polígonos, pois que pasaba con Lara? Que tiña Estás picudas. Tiña tetas picudas. De feito, ainda non hai moito, vin a alguén disfrazada de Lara Croft, pero de Lara Croft dos primeiros tempos, cun corpo así picudo. Non teño algo, sí. Pero eso, é un personaxe que, pois, a ver, ao final unhas 100.000 copias levan vendidos Tomb Raider, por suposto ten moitísimo éxito, e ainda que eso, que empezara con un personaxe moi sexualizado, foi para min un antes e un despois no feito de ter mulleres protagonistas nos videoxogos. Sí, aparte, logo a nivel de cine tamén, bueno, pasa que eso o que distingue, no? Finais de 90 o enfoque que tiñan e demais, pero bueno, sí que foi aparte, mira, dun dato que me quedei dos trivial que houve na Retro Barcelona, unha pregunta era cal foi a personaxe de videoxogos que apareceron máis revistas. En resolución había así as máis plausibles eran Super Mario, Lara Croft, outras tal. E a resposta correcta era Lara Croft. O sea, porque a nivel de impacto, porque foi figura pop, e claro, ca transversalidade que tiña Lara, sobre todo co tema tamén de imasión de cine e tal, de que aparecía en revistas que non era de videoxogos ás veces, de tendencias, a veces tamén destas de, non me acordo como chaman, FHM ou este tipo de cousas, seguramente habría por aí. Eu creo que por aí, por eso gaña o número de revista, porque a mí gustábame moito, porque aínda que sí que estaba sexualizada, pero eran eso, finais dos 90, todas as mulleres estaban sexualizadas, non era parva, eso era unha novidade. Sí. No que eran as mulleres nos videoxogos de súpeto, había unha muller seria que sabía o que estaba facendo. Isto non estábamos afeitas a verlo. Non. Además era unha muller que era rica, tiña o seu casoplón,
o seu mayordomo zombie, todas estas cousas. Tanto non mal lle quere- fixemos a ese home. Que non quero un mordomo zombie. Para encerrarlo no congelador. Aquí non Sí, le va a pues gustar al pobre se home. sabía que chegar ese momento. Sí. Un dos meus memes favoritos, o mayordomo, de usar mayordomo pa... Eu cando estou o día lento, penso no mayordomo. No, mordomo, creo que. Falando de xente que é lista, mulleres listas, se vos parece, vamos ca recomendación nos deixa hoxe Rita, que é un show que se chama Thirsty Sweeters. Bueno, decir en pronunciación así mala, porque la di moi ben, pediño como di para ver como di. Así nada, conectamos aquí con Rita, a ver se vai o invento. Veña. Ola, rapazas, felices maios a todos. Escoitei que hoxe debades falar de mulleres, que me parece unha cousa maravillosa. Entonces eu acordeime que xogos últimamente que estou en arresto domiciliario prácticamente xoguei que tivera unha muller de protagonista. Pois a verdade é que eu ningún, pero fixen backseat a un par deles e vou falar dun que me encantou, que se chama Pretendentes Sedentos ou Thirsty Suitors no original, donde a protagonista, Yala, ou Yala Banana, ou Yala Pataca, como lle chama seu pai, é unha rapaza que acaba de volver á súa cidade para a boda da súa irmá e ten un montón de cousas sin resolver con unha porra de exes, ca súa nai, con súa irmá, ca súa abuela, vamos, que é un shit show. O xogo foi publicado por Annapurna e a verdade é que ten un montón de mulleres no equipo de desenvolvemento, deseñando e escribindo, sobre todo. Está centrado, digamos, nas experiencias da diáspora do sudeste asiático. Yala e máis a súa familia son indios e de Sri Lanka, están vivindo nunha cidade americana. O tipo de xogo é un RPG con elementos de minixogos de skate, elementos destos de temporizador. Por lo demais, os combates son a turnos, no? Yala chega á súa cidade e tense que enfrontar aos seus exes e aos seus seres queridos en batallas dialécticas de corazón a corazón, nas que intenta explicarlles pois, por que se marchou ou amañar a relación. A verdade é que é un xogo que está moi ben, as relacións están moi ben tiradas e ao final acaba collendo un montón de cariño a todo o mundo. E tamén nos engade ao final isto, Rita. Aparte disto, dicir que saliu no 2023 para casi todas as plataformas e que o boss final é unha cousa que non me esperaba, pero que fixo tuvo todo o sentido do mundo. Nada, espero que lle botedes unha ollada se tedes tempo. Nada, non sei se coñecíades este... Non. Nin idea. Ten pinta. Eu o que pinta. pasa é que non cheguei ao final e teño curiosidade por saber cal era o boss final, porque a verdade é que agora non o sei. Sería a nai que lle está metendo presión para que case ou algo así, non sei. Bueno, pois este era o Thirsty Sweeters, ou unha cosa así, se quere decir. Oxe, ben que estes tían, Ana, para decir os nomes ben, pero bueno. Vamos co Planet of Lana. Ángela, que é a túa proposta de hoxe? Pois mira, Planet of Lana é un xogo que saiu no 2023, é un xogo de plataformas e crevacabezas. En dúas dimensións, bueno, isto que chaman 2.5D, porque a xogabilidade en dúas dimensións, pero o aspecto é de 3 dimensións. Está feito por un estudio sueco que se chama Wishfully Studios, que polo de agora non ten anunciado ningún xogo máis. Entrei na súa web e pon que están abertos a ideas, así que Iago, cando rematemos co que estamos, escribimos aos suecos. Vale. Conta a historia de Lana. Lana é a protagonista. Ela vive nunha aldea coa súa familia e a súa irmá, que se chama Hilo, que eu pensaba que se escribía Hilo, pero depois vin os subtítulos escríbese Elo. Bueno, a cousa é que a súa apacible aldea, vive unha aldea pesqueira e tal, e o planeta é como se di, invadido por uns robots alienígenas. E a irmán é raptada por estes robots. Entón o xogo conta toda esa viaxe de Lana por atopala. E polo camiño atopa ese bichiño tan simpático que é como unha mestura de gato e mono, que é todo o que poderíamos soñar.
É un xogo estilo pois o Inside ou o Limbo, non? Un pouco esta xogabilidade destes puzzles, ten moita mecánica de sixilo. Utilizas a este compañeiro, pois como vedes aí, ás veces pode hipnotizar a estas criaturas do planeta, outras veces úsalo para que active certas cousas ou para que che achegue algunha cousa que ti non chegas porque el pode saltar un pouquiño máis. Tes que ir tendo cuidado de que a él non lle pase nada tampouco, que non o pillen a él por estarte axudando a ti. Unha cousa que me gusta moito é que o xogo non ten diálogos como tal, porque solamente entendes os nomes e o resto está falado nun idioma inventado. Entón a min gustame moito, pareceme que os diálogos sobran, o único que entendes son os nomes e a intención emocional do que están contando, e nada máis. E ten estas escenas cinemáticas tan bonitas que estades vendo agora. Estéticamente penso que a influencia é Estudio Ghibli, seguramente, algo así, o que bautizamos aquí como xogos riquiños. E non sei, a min gustoume moito, un pouco pois esta cousa, un pouco unha mensaxe un pouco de ecoloxista, da natureza. Bueno, a ver, é un xogo sinxelo, moi amable, non deixa que te atasques en ningún momento. É un xogo un pouco para desconectar. Eu teño boa lembranza del porque me pillou nun momento no que non tiña moito tempo para xogar e resultoume como un refresco. Eso é unha protagonista muller que é unha nena, que non hai moitas, e que está precisamente salvando a outra nena. Eu xoguei non, aparte fixen un streaming creo que a principios de curso, tamén o que comenta por aquí Sislax, que curtiño, que son unhas 4 ou 5 horas, tamén depende un poquinho. Hai algunha cousa de rexabilidade. Si é certo, a nivel de historia enténdese mellor incluso que o Inside ou co Limbo, por exemplo, por citar xogos que son parecidos, en que este ten o que estia o da mascota, o factor así un pouco máis diferencial. Eu creo que está un pouco a nivel de xogabilidade que o Limbo Inside para min, pero tope de gama, tal. Este aguanta bastante ben, pero o sea, esa exigencia de buscar outro Limbo tal é complicado, pero logo claro, así que creo que a historia por a ambientación compensa, e ten imaxes moi chulas, planos moi chulos. A música fixo un compositor que teña que nome Takeshi Furukawa, que é o autor da banda sonora deste xogo que era moi similar pero con máis cartos, que era o The Last Guardian, que era este neno que ia con un can grandísimo, pois o compositor da música é o mesmo. Vale, sí, que era da triloxía esta de Ico, do Ico Shadow of Colossus e o Last Guardian. Pues nada, queda aquí a recomendación de Ángela, suscribo, e tamén suscribes por aí polo chat. E agora imos facer pequeno salto. Estamos falando de mulleres personaxes dentro dos videoxogos, pero tamén hai mulleres protagonistas no mundo dos videoxogos que son as que nos vai traer hoxe Ana. Así que todo teu, Ana. Sí, é que eu estaba pensando neste tema nos últimos días e sí que é certo que o evidente é que nunca nos paramos a pensar en homes protagonistas de videoxogos, de facer esta clase de listaxes, pero hai unha falta de diversidade xigantesca e eu penso que o mellor esa falta de diversidade tamén se debe a que hai falta de diversidade nos estudios e no desenvolvemento. Entón, un par de datos. A metade dos xogadores a nivel mundial son mulleres, pero nos estudios de desenvolvemento o 26% dos empregados son mulleres e das xente que hai en posicións de liderazgo só hai un 16% que son mulleres. Entón o mellor pois deste xito se traduce que haxa pois esta falta mellor tamén de mulleres protagonistas. Pero bueno, eu recopilei unha pequena lista e é certo que antes de poñer a facer esta lista me parei un momento a pensar. E non me saía, sí, a que tal, esta de non sei que, ou a que non sei canto. E lle preguntaba xunto ao meu redor e non saía un nome de un Miyamoto, un Kojima, non te sae, non? De boas a primeiras. Pero bueno, hai aquí, recopilei a verdade que unha lista de mulleres moi guais que fixeron cousas chulísimas. Temos, por exemplo, a Roberta Williams, que é a cofundadora do estudio Sierra Entertainment, que é un estudio fundado no ano 79, cando ela tiña 26 anos. Eu non sei que estaba facendo con 26 anos, pero fundar estudios de videoxogos non, é menos algo como Sierra. E Sierra, pois,
é un estudio que está detrás de videoxogos de xagas como, por exemplo, King Quest, que de feito foi a súa creación, que foi un xogo dos anos 80 que revolucionou a historia na que se contan as historias, non, en videoxogos, así como narrativas complexas, con gameplay. E, bueno, Sierra, por tamén facer un pouco de memoria, ela tamén estivo detrás de títulos como Fantasmagoria, do mesmo estudio, e logo tamén, bueno, publicaban xogos como Half-Life, Counter-Strike, Spyro, Leisure Larry, que non me lembro como se traduciu ao castelán, Leisure Larry. Larry, aí o levas. Así. Un estudio que eu penso que todos lembramos, que todos temos xogado algún xogo. Eu xogaba o que eu chamaba Caesar, que era o César 2, César 3, eu chamaba Caesar, que me flipaba, e que desapareceu desgraciadamente no ano 2004. Foi a verdade que é unha perda bastante importante para a industria do videoxogo, despois da verdade que pasar por un período moi complicado. Unha que nos sonará a moitos tamén, o mellor pasa que non lle poñemos nome, Amy Hennig, que é directora e escritora, coñecida por xogos como, por exemplo, Legacy of Kain, a serie de Legacy of Kain, que da que foi directora, productora e escritora tamén, o clásico de PlayStation Jak and Daxter, pero sobre todo a directora de Uncharted. Estivo moi presente na saga Uncharted e de feito foi a directora deste que estamos vendo agora, que é Drake's Fortune. Escritora xefe e ademais directora creativa, ou seja, a reina do multitasking esta muller, porque me dirás, ou seja, tanto escritora como directora creativa, que son un pedazo de posicións inabarcables. E agora mesmo, pois se queremos seguir a pista, pois está traballando en Marvel 1943 Rise of Hydra, que ainda está en desenvolvemento, ainda non saiu. Logo temos tamén unha que falábamos ti e máis eu antes de comezar, que é Lena Raine, que é coñecida por traballar nas bandas sonoras de xogos como Celeste, Chicory, Minecraft, e tamén, por exemplo, Sackboy, que é un spin-off de Little Big Planet, Sackboy A Big Adventure tamén, que penso que ti tamén falabas de outros títulos antes dos que ela fora compositora. Pode ser. Non era tanto porque tamén fai versións de outros xogos, entón eu descubrina un pouco por que facía, ten un recopilatorio de músicas de voces, neles había dunha das miñas sagas favoritas, que Panzer Dragón, entón dos poucos remix que hai dese xogo, que a veces non é tan mainstream como outros, pois era a cargo de Lena Raine. Sí. O que diste, estamos coitando ahora un pouco a banda sona de Celeste. Non sabía do Sackboy, que mira que o xogo tamén fai pouquiño, despois do... A música de Sackboy é unha fantasía. Eu a poño moitas veces para traballar. Hai xente que pon música desta tamén para traballar, desta así, como que estás poñendo agora, que é algo que non comprendo, pero bueno, se me escapa. Lara tamén pode ampliar sobre o tema, pero... Se me escapa, total. Alucino. O sea, o teu cerebro funciona en xitos misteriosos que eu non chego a comprender, estás noutra versión astral. Bueno, chegamos a unha que se chama Kim Swift, que me parece unha persoa super guai, porque é unha diseñadora de niveis que traballou en xogos como Portal, Left 4 Dead e Half-Life 2. Me dirás, para ser unha diseñadora de niveis, traballar en xogos como Portal e Half-Life 2, pois experiencia como esta lle valeu estar en listas como 30 Under 30, 30 persoas por debaixo de 30 anos, como unha das figuras máis influentes da industria do videoxogo. E sí, moi presente en xogos de Valve, e a min a verdade que me sexa ser diseñadora de niveis en xogos que evidentemente a súa mecánica principal é ista, non? Como tipo de xogar entre os escenarios me parece unha pasado, que sí que non son quen de seguirlle a pista agora mesmo e saber en que está a traballar, porque fai bastante que non saca créditos de algún xogo. Chegamos a unha das máis coñecidas, a unha das máis recoñecibles, que é Jade Raymond. Evidentemente, penso que estamos todos un poquinho máis familiarizados con ela, que é unha tía que ten un currículum impresionante. Comezou traballando en Sony, continuou en Electronic Arts e foi productora de The Sims Online. Destas que Ubisoft Montreal lle chamou a atención e a contrataron para liderar o desenvolvemento do primeiro Assassin's Creed. Traballou en Assassin's Creed, en Watch Dogs, en Far Cry 4, pero que ademais tamén
a puxeron a cargo de construir o estudio de formar o estudio de Ubisoft Toronto, e agora tamén despois de deixar Ubisoft, que penso que deixou Ubisoft no ano 2014, tamén Motive Studio. O de Assassin's Creed é unha pasada, evidentemente, xa con isto xa te podes xubilar, eu penso. E agora mesmo que está facendo? Pois agora mesmo está no seu propio estudio independiente. Eu estou un pouco preocupada por isto, porque anunciaron o seu videoxogo, o seu estudio se chama Haven Studios, e están facendo un IP original para PlayStation que se chama Fair Games, que non sei se vos sona, pero é un xogo de 3 contra 3 PvP, rollo de extraction shooter. E anunciaron hai cousa de 3 anos un tráiler super chulo e nunca nada máis se volveu saber. Entón, non sei moi ben como lle estará indo a Fair Games, pero a verdade é que non me parece un momento tampouco moi bo para desenvolver un xogo dese estilo agora mesmo vendo o que está pasando na industria. Agora mesmo o mellor, por iso estou preocupada, porque o mellor ten que ver con iso, que pasa que o aspecto visual e artístico do videoxogo a mí me flipou porque se parecía moito o xogo no que estaba traballando eu, pero bueno, isto xa é outra historia. E chegamos á miña favorita, evidentemente, en entenderedes por que Keikumi Nakamura, que nos roubou o corazón a todos, penso que foi no E3 do ano 2019, cando se subiu o escenario de Xbox antes de Keanu Reeves, que lle roubou un pouco o protagonismo, pero non no meu corazón, e anunciou un xogo no que estaba traballando con, que penso que era con Tango Gameworks, que era Ghostwire Tokyo, que era o xogo do que ela era directora creativa, que foi un videoxogo que de feito, comezou ela como directora creativa e ao final o acabou deixando por desavenencias creativas co estudio, pero é unha persona que traballou en Okami, por exemplo, tamén como se chama este xogo de The Evil Within 1 e 2, deseño de personaxes, é unha mullera que lle gusta moitísimo a mitoloxía xaponesa, sobre todo orientada ao terror, e algo que podemos ver moi presente en Ghostwire Tokyo, que non sei se xogachedes, pero unha pasada de xogo no que se pode aprender moitísimo sobre mitoloxía xaponesa, que é fascinante. E agora mesmo está traballando tamén, creou o seu propio estudio. Despois de crear un humano, pois mentres que estaba creando un ser humano, tamén creou o seu propio estudio, que se chama Unseen, e están traballando xa nun xogo que acaban de anunciar, que se chama Kemuri, que, non sei se o biche, de ser verdade que moita atención non estou prestando, porque cando vexo que algo non me interesa desconecto total, pero nesas anda moi presente na industria, porque ademais é unha tía que ten un carácter super alegre, fai xogos moi oscuros, pero ten un carácter moi alegre e me parece moi guai. E a última mención especial, que non engadín nada desta no guión, pero teño que falar dela, que se chama Mabel Addis, que é unha muller que naceu no ano 1912 e morreu no ano 2004, xa non está entre nós, evidentemente, que ten o título de ser a primeira escritora de videoxogos da historia. E non digo muller escritora de videoxogos en xeral, a primeira persoa que escribiu un videoxogo, que é a cabeza pensante dun xogo para IBM, que se chamaba Sumerian Game, que era un xogo narrativo no que ti tiñas que xestionar recursos para asegurar a prosperidade de unha civilización antiga. Me parece unha fantasía, a verdade, unha muller do ano 1912 como primeira persoa que escribiu un videoxogo así a nivel narrativo. E esta é a miña listaxe, haberá moitísimas máis, pero sí que é certo que cando te pos un pouco a preguntar sempre adoitan sair as mesmas mulleres, e sí que é certo que non... pois mira, atopáchelo. Sumeria, creo que é, ou por menos unha versión máis nova, porque gráficamente así non sería, pero... Pois un día podías facer un playthrough aquí, Sumerian Game. E esta é a miña listaxe. Deixo ti, se queres. Pois nada, mira, apuntan por aquí, por seguir sumando nomes, comentaba aquí Fer Moreiras que é Rihanna Pratchett. Certo, é a filla de Terry Pratchett, que fixo Mirror's Edge, que non andaba no Mirror's Edge, estaba tamén nos novos Tomb Raider, no de 2013-2015. Non recordo ahora o perfil, pero teño por aquí como escritora, creo que é. Sí, porque é xornalista que
efectivamente, como escritora. Tamén o Heavenly Lore e Overload tamén. Iso, pois tamén notamos aí Rihanna Pratchett. E logo unha cousa destas que vai pasar con xente nos comentarios que ahora imos con eles. Tamén estas cousas que a veces, tal como tes configurado a cabeza e demais, dis, pues este compositor é un home. Unha cousa que me pasou sempre, bueno, non te pasa a pensalo, isto que te chocan unha muller. Pasoume co Street Fighter 2, música de Yoko Shimomura, referente GOAT de bandas sonoras. Eso, un xogo de loita que faga a música a muller, no momento non me entraba tal como está configurado na cabeza, e demais. Entón, isto pasa moito, sobre todo moitos postos que están invisibilizados, pues eso, coñecemos o Miyamoto, coñecemos tal, en algúns casos como Jay Raymond tal, pues está empezando a sair, pero sí que noutros postos é como que hai esa sensación masculino por defecto. Sí. Que lle din, sí. Pois vamos con mensaxes que nos deixan por redes sociais. Vamos primeiro co Blue Sky, que aquí, como sempre, mira, en Blue Sky a Tasa Rex gustalle aí facer fainos uns cantos fíos chulos. En que o primeiro comentario que me sai aquí é de Fer Moreiras, así que vamos co que nos comenta. Neste caso, personaxes de videoxogos. Volvemos a personaxes. Di que Portal é un xogo curioso porque ten unha soa protagonista, Chell, e un antagonista, GLaDOS, pero non paso test de Bechdel porque Chell nunca responde. Bueno, comentario sobre, creo que había outro comentario aquí a este propio comentario de Fer que daría para un episodio de Carlos Cés, o misterio das protagonistas totalmente mudo nos videoxogos. Bueno, sí, isto xa con JRPG se enchelo todo, pero Lara o público este chiste. Espero vou ver se os... Bueno, di por aquí Carlos Cés, o que me gusta de Madeline, de Celeste, é que non pretende salvar o mundo nin a ninguén, nin demostrarlle nada aos demais. É un reto contra ela mesma, un objetivo persoal, unha teima. Neste sentido, eu creo que é o personaxe máis xenuinamente feminino que atopei nun videoxogo. Non sei se me explico. Dase con a cabeza que sí, Ana. É que me gusta moitísimo como definición, a verdade. En plan, non sei. Vale, pois vamos con máis. O peor xogo da historia. A que aparte, xusto lin deste esta tarde na Hobby Consolas, que me tocou o aeroporto pillón Hobby Consolas. O peor xogo da historia, Sabrina, de 1988, de Ibersoft. Idea mal, xogabilidade fatal, publicidade peor, mecánicas, en fin. Sabrina atacaba batendo cos peitos. Publicidade Sabrina esa. Sí, esa Sabrina, claro. Sabrina, claro, eu estaba mira que parvas son, que estaba co ca meiga. Eu tamén. Que inocentes somos. Sí, sí, bueno. E hai máis xos do xogo por aquí abaixo. Bueno, microcomputadoras que usei este xogo. E claro, o tema das portadas, sobre todo moitas feitas aquí para retroordenador en España era tamén Carlos, en 1977 Dynamic deu a volta a tortilla da típica historia Chico salva a chica co xogo Fantis, onde a comandante Selena ten que rescatar o seu compañero de viaxe. O que pasa que logo polo que sexa en pelotas, moi ben. Pero 80 e pico, falamos tipo de fantasía épica, isto era o que había, non? Sí. Sí, de feito que hai unha, bueno, sigo co de Carlos, logo lo comentamos. Foi un cambio de rumbo con respecto á anterior tendencia de poñer mozas exuberantes na portada. O sea, se isto era o que estaba normalmente portadas de Alfonso Azpiri ou Luis Rollo, que despois nin aparecían no xogo, que non foi falta abrir, que se entende. Pero creo que esta da esquerda, que está facendo de rato, creo que esta, por exemplo, en Reino Unido foi, non se distribuiu o xogo pola portada. O sea, por Positivo Ordaz. Non sei se este xogo en concreto, pero sí que algún destes desenvolvementos españoles con este tipo de portadas en Reino Unido, por exemplo, no, fora. Esa Sabrina se gusta. Decía antes. O Fantis, que era o que poñer como exemplo bo, seguiron no ano seguinte o Jundra e o Turbo Girl, de novo con protagonistas femininas, mais non se libraron da sexualización nin sequera na publicidade. E que, sobre todo, era peor. Mira, parece Roxette. Sí. É verdade. Sobre todo, era peor, eu creo, que nas portadas, sí. Porque logo, cos gráficos da época, sí, moitas veces que queiras hipertal, pois tiña esa cousa. E engadimos Lorna de Toposoft, saído dos cómics de Azpiri tamén. Puf, sí, claro, pero os cómics de Azpiri, a ver. Que
que expandir xa dixamos, porque tampouco máis. Bueno, esto por Blue Sky. Se nos imos a Insta, non sei se podes comentar por aí alguna cousiña, ler por aí se tedes vos. Ten primeiro Iker Pena, dinos o Alex, que ha protado Half-Life Alex, neste caso de la virtual. E Amoevo, bueno, Amoevo, se o coñeces, pois ese Amoevo. Dinos Maele non sei quen é. Bueno, dinos tamén Aloy do Horizon, Yuna do Final Fantasy X, Eli entendo que é de Last of Us, e Samus de Metroid. Maele non sei se vos soa aquí. Non me dou conta. Maele pode ser de Expedition 33. Hai unha Maele en Expedition 33. Pero o protagonista é un home, non? Ou non? Sí, pero digamos que a segunda, creo que non lembro a relación, pero bueno, está no xogo, aparece xa ao comezo. Pero bueno, tamén yo na final en RPGs tes un reparto un pouco máis coral, ainda que normalmente manexas tal. Aparte, Expedition sí que che deixas, se ti queres dentro do teu equipo que manexes. Ai, sí, vas cambiando, sí que vin. Sí. O sea que bueno, ten esa cousinha. O Another Code coñecedelo vos? É que eu teño aportado na cabeza, pero non sei moi ben de quai. Pois recoméndanos Marco Sack, a Ashley de Another Code, que é moi bo personaxe, pero a mellor de todas é Bayonetta. Que con Bayonetta pasa un pouquiño, o sea, non é tan grande como dos 80-90, pero ten un pouquiño ese punto de, non? É que o Bayonetta sigo habendo para os tempos que corren excesivamente sexualizada. Sí. A min me provoca moito rechazo, sí. Sí, non, que as físicas das tetas non podo. Perdón por ser tan clara, pero tetas picudas, sí. Sí, porque as picudas non teñen físicas. Pero si eu sigo habendo para os tempos que corren un personaxe excesivamente sexualizado. Que parte ten, o sea, se non lembro ben, non sei ningún inteiro, pero ten como ese momento Sailor Moon de transformación, pero neste caso co seu cabelo, non? Co seu cabelo, sí, pero todo é moi sexualizado, todo. Eu que sei, hasta os tacóns. Bueno, entón a min agora xa esas cousas, sabes, se xogo un xogo dos 90, digo, pois é a que estou xogando, pero xa un xogo destos non, xa a min xa me costa, xa me tira para atrás. Vou recoller, xa mencionaron antes por aquí polo chat, pero vou recoller antes que se me vayan para atrás. Decía TASRX un dos xogos máis celebrados ano pasado do ambiente indie, que era o Lorelei and the Laser Eyes, que lle teño moitas ganas, porque eu son moi fan. Fala moi ben del. É que son moi fan son os dos Sayonara Wild Hearts, e logo distribuído por Annapurna e tal. Non saiu no Blue Sky, comentaba que me encanta o feito de que a protagonista de Lorelei and the Laser Eyes leva un tampón no bolso. Sempre preparada para a vida moderna. Que iso, por exemplo, ainda que mellora, por exemplo, o personaxe de Tomb Raider que a evolución de personaxe e tal, creo que unhas cousas que teño lido que se comenta é que, claro, está aí no medio da xungla, pero o da regla, pois non hai problema, ni cousas, ni siga tal. Que fixeron unha procura rápida de xogos nos que se aparece o tema da menstruación reflexionado de alguma maneira tal, non pensedes que había máis de 10 na lista que atopei do total de todos os videoxogos. Entón, bueno, seguramente hai moito máis indies aí perdidos que igual seguramente haxa máis que haxa, pois sempre está o indie para este tipo de cousas, para do que non se fala, pois está no indie, pero tal. Dinos aquí Fer Moreiras que agora sabe mal non ter falado de Lina de Neo Cap, que é filla miña. Entendo que participou no show, no que sexa Lina personaxe Epis. Morgan prima. Rapidísima. Vamos rápido con ouvintes, non imos estas tantas. Dinos por aquí Diego Bouzón en varias respostas. Históricamente a primeira foi a señora Pac-Man. Bueno, algún máis había. Aínda que hai debate polo de Pac-Man. Bueno, sabedes que hasta Miss Pac-Man estaba hipersexualizada? Sí. Na cabina, poño. Bueno, eu xa non entendo por aí, pero bueno, cada un caso as... En fin. E aquí, mira, o caso que me pasa a min con Yoko Shimomura, con bandas no Street Fighter, comenta: Samus sorprendeu na NES porque ata rematar o primeiro xogo non sabías que era unha muller. Non é que non o sabías, é que non che entraba na cabeza. E que dabas por feito que era un home. Sí, por suposto. Claro.
que logo tamén tiña esta cousa que xa temos comentado máis veces, que se rematabas o xogo en menos tempo, pois aparecía na escena final con menos roupa, tal. Tamén dentro dos píxeles, tal, pero en fin. E logo destaca como coprotagonista en Mario Resident Jill Valentine e o seu famoso Jill Sandwich. Bueno, Jill Valentine, o pasa que aí sí que entramos un pouco como o modo fácil, ainda que tiña parte contrapartida de que, bueno, é modo fácil, pero porque é máis lista. Entón non sei, porque sabe abrir portas con Azúa, que o outro non. O outro, o Chris Redfield non dá feito nada. Entón, bueno, hai un pouco de todo. Pero aí tamén volve a pasar un pouco eso. A medida que avanzan os xogos, nalgúns deles tamén ten un pouco de sexualización e tal. Vamos con que non falastes ou salteimo unha escaleta. Si, salteimo unha escaleta. Pero se queres paramos un poquinho aquí. Efectivamente, ves, xa me dixao algo. É que se fixen aquí cosas na escaleta. Dinos Eva Farto, ainda que xa temos falado deste xogo, entón tampouco pasa nada. Eva Farto dinos Senua de Hellblade. Se queres expandir agora Lara e Ángela, por favor. Ou Ana, que tampouco sei se dices. Eu, cando xoguei o primeiro Hellblade, encantoume o xogo, pero gustoume moitísimo a protagonista. Creo que xa falamos de, non sei se falou Rita del nalgún dos xogos, nalgún dos podcasts. E a min o que me impresionou moitísimo do personaxe de Senua, aparte do gravísimo problema mental que ten, é o feito de que tes a un personaxe que se vai a unha misión épica, que é baixar ao inferno a intentar resucitar o seu mozo, pero se non é un personaxe superhumano, porque non é unha superheroína que se tira aí a loitar contra todo o mundo, non, ela ten medo, pasa o mal, ten ataques de ansiedade, está pasando fatal todo o tempo, además desas voces que falan sen parar na súa cabeza. E impresionoume moitísimo o xogo por eso, porque xa non é só que a protagonista fora unha muller, é que era un personaxe superhumano. E entón encantoume. E claro, eu non xoguei todavía o segundo, pero xa no título primeiro chamase o Hellblade, Sacrificio de Senua, pero xa o segundo xa é a saga de Senua. E creo que Senua xa pega un cambio importante despois de todo o que lle pasou o primeiro, pero eu non xoguei, xogou aí Ángela un pouco, entón igual ela... E hoxe volvín a dar porque dixen vou refrescar un pouco, porque dixeches que ias falar del, e pareceme un xogazo. A mí parece un xogazo. Pareceme que mellora o primeiro, porque o primeiro sí que a parte do combate era duro, sí. E este mellora un pouquiño. Hoxe fixeno mellor que nos directos, Xago lembraba algo de como tal. Sí, está moi guai. Si lembramos que teñamos aí pendentes, estivemos facendo un par de directos, aparte con acompañados de Marita Martínez co apunte de contexto mitolóxico e demais. Bueno, se queres acabar o cabalo, non xa, a ver se atopamos oco, porque tamén hai tema o sacrificio sigue sendo o tema do xogo. Sí. Bueno, se non contamos máis. Seguimos con máis xente que nos dixe aquí comentarios. JPV que nos di Jill Valentine, neste caso destaca no Resident Evil 3. E Jesse Faden do Control, que aparece varias veces. Pero tamén no destaca Ciri Stark. Bueno, aparece máis veces para aí. Non sei se xogachedes o Control, ou pode falarnos un pouco de Jesse Faden. Eu xoguei un pouquillo. Hoy teño curiosidade por toda bueno, ese grupo de shows que fixeron os de Remedy, porque o que di menos Max Payne, pero que fixeron la co Alan Wake 2 e tal, que falan moi guai do tema de intercontextual e de romper a cuarta parede e tal. Eu vin cousiñas que digo, vale, interésame tal. En cambio, eu o Control xoguei un pouquiño, quedeme atascado aí no tutorial e dixen, bueno, cousas do Game Pass, que como te quedas atascado nun, saltas para outro e ás veces... Claro, si igual... pasou unha cousa parecida. Pero bueno, Anxo Dotea tamén nos destaca Hellblade, a Senua. Tamén, mira, temos aquí alguén que isto claramente non é Final Fantasy X, é Final Fantasy X-2, porque dinos Yuna, Riku e Paine, que é Santa Grelos. Bueno, ben, John Amil approves. Jill Valentine tamén nos di Iván Pillado Sánchez. Logo Miguel Vieto dinos quedaría con Aloy, que eu creo que este xa temos falado dela moitas veces. Estamos super a tope con Aloy, que lle parece ben construída, carismática e que evoluciona.
Mira, un retro, bastante retro que está en proceso, creo que de chegar a segunda parte destas segundas partes que non han chegado, que é Jade do Beyond Good and Evil. Das cabeza Ana. É que ese xogo o segundo non existe. Eu penso que non existe. Bueno, Pero iso é outro tema. Se existiu Shenmue 3 e se vai existir Perfect Dark 2, que está por ver. Bueno. Mira, xusto falábamos antes de Rihanna Pratchett, destacan a Faith do Mirror's Edge. É un personaxe moi guai o de Faith. Mais Samus que temos por aí, que nos di Extractor Pestilente, que tamén di a que seguro ninguén dixo Lara Croft. Pois non. Do público non. Antes falamos dela, pero do público non. E pechamos con tamén outro Samus Aran que nos deixa J Pena e Antón Carro dinos Lily de Ender Lilies. Non controlo ese xogo. Este non é ese que é como un Metroidvania que unha rapaciña loira. É correcto. Sí, non? Sí. É correcto. Podrías te ensinar imaxes, pero sí, sí. Está. É rapaciña. Sí, no, descoñezo a historia e a evolución de personaxe e demais, pero neste momento sí, estética moi anime, sí, tirando a teen, diría. Bueno, sí, Metroidvanias. Isto, a xa sabe os Metroidvanias, porque en Reino Blasphemous xa moi ben, moi ben. Pero bueno, hasta aquí as mensaxes que nos deixaste despois en @reconchogamer. Graciñas, bastante xente participando esta semana. Nada, semana que ven teremos unha nova pregunta. Non existe, confirman aquí o Beyond Good and Evil. O segundo, o novo. Sí, no, bueno, a ver, se chegou Shenmue 3, non perdades fe. Outra cousa que logo quero deixar. Pero cantos anos leva que non se sabe nada del? Moitos. De cal? Ese do Beyond Good and Evil. Do novo Beyond Good and Evil. Sí. Perfect Dark tamén saiu fai 6 anos. É máis. Bueno, vamos con a listaxe, así que deixame poño aquí sintonía de vamos a xogar a listaxe. Digo como se tuvese sintonías prefixadas para cousas, pero vamos, listaxe. Así que, veña, hoxe doulle tamén eu. Vamos, xa sabedes, unha serie de ítems. Hoxe vamos a facer un pouco lista un pouco máis aberta. Vamos a facer sobre 7 que sí que tedes que pechar e logo deixamos aí outros 3 por se decides nome e demais. Falan aquí de Zelda. No último. No último. É como Half-Life 3 que non existe, que tamén hoxe lin cousas de andar niso, pero bueno, en fin. Bueno, veña, así que nada, xa sabedes, podes axudar a xente do chat e vou lanzar un ítem de cousas que tedes que ir dicindo nomes. Se atraganta un pouquiño, pois intento eu aquí axudar un pouquiño. Deixa ver onde teño a segunda chuleta, aquí está. Moi ben, hoxe o tema é top 7 ou un pouco máis personaxes femininos, o sea, vou repetir, top 7, un pouquiño máis de xogos con personaxes femininos como protagonistas segundo Metacritic, segundo como estén valados en Metacritic. Pequeno disclaimer, xogos tipo Elden Ring ou Skyrim que tedes unha personaxe que podes ti configurar libremente para que sexa tal, non contarían. Si outros que igual poden dar opción, vou dicir un que non sabe, por exemplo, o Assassin's Creed Odyssey, que tes a opción de pillar personaxe masculino e femenino, pero como teñen nome e unhas cousas na trama propias, eses contarían. Non está ese en concreto, pero xogos con ese perfil pode que estén. E cando que irades, abrimos listas, que vamos en orden. Empeza Ángela, depois Lara e Ana, e imos llegando. Vou dicir Celeste. Celeste está na franxa de 8, 9, 10. Digamos que ten un 92. O top 7 son de 93 para arriba, pero bueno, Celeste damos un check, metémoslo aí no 8, 9, 10. Vale, pois seguindo, vou dicir Tomb Raider 1. Tomb Raider, non hai Tomb Raiders con puntuación tal. Déxame confirmar, pero eu creo que non se me escapou ningún. Non hai ningún Tomb Raider con máis de 92. O máis próximo sería o 1 que está no 91 de puntuación, pero non entraría. Okis. Moi ben. A ver, eu non quero ir ao obvio, pero a min o primeiro que me vai á cabeza é Senua, Hellblade, obviamente.
Xeno Hellblade, vou verlo, pero en principio non o teño aquí, pero espérate, igual se me pasou a min. Bueno, cando queda recoñecer isto aquí, os meus inputs. En principio que non, senón ahora miro, pero creo que non. Senón pasouse. Non. Sí, non ten boa nota, Ojo, ten un 81. 81 é unha nota moi respetable de todos os xeitos. Sí. No, pero quero dicir, eu pensei que tiña máis. Perdón, mirei o 2, creo. Non, mirei o que. Non está. Joder, pero pareceme pa o que me parece. Sí. Tal. Sí, no, é respetable, sí. Entendo por que. Vale, vou dicir o The Last of Us. The Last of Us vouche dicir o 2, que é o que ten máis peso protagonista, onde que un estaría un pouco tal, pero sí que estaría no posto número salteme aquí, no posto número 6, ten un 94. Metroid ten que estar por aí. Hai un Metroid que é o Metroid Prime, que está no posto número 2, empatado co 1, o sea que ten a mesma puntuación tanto 1 como 2. Metimo no 2 porque o topei máis tarde. Metroid Prime. Control non está o Control. Corrixo o dato do Hellblade, que era un 87. Notable alto. Sí. Era o port de Play 4, me sai máis baixo. E o Portal? O Portal 1 e 2 combinados están no posto número 4. É correcto. Vale, eu vou dicir Beyond Good and Evil. Beyond Good and Evil creo que non está. Pero tirando dese fío do que acabamos de falar foi un pouquiño, Beyond Good and Evil está baixiño. Tirando dese fío que abrimos antes de xogos que non chegan, pode que chegue desa un deles. Obviamente da primeira parte non dá que non chega. Descolocáchesme agora con esa pista que non entendo. Bueno, se non seguide co que fora desde decir, xa está, tampouco. Logo pulo a pista. A ver. Resident Evil. Hai un Resident Evil, sí, que é o Code Verónica, que é o que saído en Dreamcast despois con ports para demais, que tiña Claire Redfield, é a que está máis tempo, en que en algún momento manexa algún dos outros personaxes, pero eu este contario como igual falaba antes do Aliades. Aparte, sí, é con que comeza a historia, é principal, así que está no posto número 5, Resident Evil Code Verónica. Vale, un do que non falamos, pero creo lembrar que era unha muller a protagonista, o Returnal. Returnal, pois mira, non está, é moi de protagonista, por min estaría, o sea, no meu top personal seguramente este, pero ten un 86, non está preto. Moi recomendable o Returnal, en a que é hardcoreta de dificultade. Silent Hill. Non hai Silent Hills. Udi. No. A ver, quedan vos, vou facer aquí repaso. Hai quedan todos. 1, 2, 3, 4, quedan 4. Bastante ben. 2 deles son da mesma franquía, ainda non hai dixeches. Franquía cunha muller de protagonista. Assassin's Creed non poden ser. E lembrade a pista que vos dixo ao principio de criterios de... Sí, se non El de está Ring, Odyssey, eu pensaría que non están, pero se cadra hai algún Assassin's Creed. Di. Están o dicindo no chat. Non, Horizon Zero Dawn, non. Non. Están nos 89 e 88. 85, perdón. O Mass Effect? Ajá, cal deles? O Hombre, non hai tantos. O 1. O 1 non, xusto. Non, veña. o 3. O 3 sí, está no 8. E cal... E o 2 está? Está no posto número 3. Vale. Está ben tirado aí. Que hoy se pode un pouco tal, pero digamos que ten nome Coronel Shepard, ¿no? Sí. Vale. O coronel ou cargo que seña. Sí, comandante Shepard, sí. Comandante, perdón, sí.
Vale, pois quedamos aquí dous que son da, mira, un é da quinta xeración, un é de Nintendo 64 e outro é de Xbox, outro da seguinte xeración. Nun deles é protagonista fixa, con nome, apelido, tal. E noutro estamos un pouco na trampa esta de que podes escoller un pouco o xénero da personaxe. Vou deixar aí o chat. Xogo de Nintendo 64, muller protagonista, que non dá chegado a segunda parte. Se non pedimos papas, se queres. No, espera. Xogo de do pista, xogo de Rare. Banjo-Kazooie non pode ser. Non é? Rare tamén fixo un parecido antes que era GoldenEye. Están facendo un third person shooter. Vaime dar unha rabia cando digas. Porque mencionei o nome deste xogo fai 5 minutos, que é o peor. Este xogo? Sí. Cando falamos O de Panzer secuelas Dragón? Non, O Panzer Dragón non eras unha muller. no, Horta sí, pero... Ai, o billón non é. No. Bueno, vou resolver este, entendemos que é outro. Protagonista é Joanna Dark e o xogo é o Perfect Dark. Ai, No número 1 e 2. Vale. Que este é o que non dá chegado. E o outro é un xogo de rol de Xbox, a primeira Xbox, no que podías escoller digamos, o xénero de personaxe, e está inspirado nunha franquía que é máis famosa no cine, que vendo cine, e non sei se vos ilumina alguna luz. Se non se quedes pidamos papas, que xa cachedes bastante eso xe tamén. Xogo de rol da Xbox. Inspirado en cine. inspirado nun cine. Non, en unha franquía que vendo Non cine. caio, non caio. Creo que o mellor xogo desta franquía o mellor valorado. Inspirado nunha franquía de cine. Agora perdín a lista aquí. Eu non caio, non me dou conta. O protagonista é o nome sería, que creo que se pode atrever os dous xenos, é Revan ou Refan. E vou resolver xa. Sería o Star Wars Knights of the Old Republic. Este eu entendo que este é un pouco máis pillado polos pelos, porque Refan é unha personaxe que vai enmascarada e tal, polo que teño entendido, pois son dos atributos que das e asigna xénero e demais, pero bueno, sei un personaxe enmascarado. Pero bueno, xogando un pouco con esta trampa dai. Pero bueno, bastante ben. Dos que estaban tamén con moi boa puntuación, que igual podías ter dito, xunto a Celeste estaba Eternal Darkness, Survival Horror de GameCube, que tamén ten saído aquí no de, creo que no de xogos de ambiente de terror saíra nesa lista que fixera Lara. Pero bueno, está ben, pois aquí que esta recopilación de xogos con personaxes protagonistas femininos, un pouco así con esa trampa. Se non entrarían Elden Ring, entrarían o Skyrim. Se non xemos a xogos máis corais, temos os Baldur's Gate, que aí imagino que hai un poquinho de todo, pero bueno, non he estado con xogos tan corais. Pero bueno, moi ben. Bueno, ben xogado. A semana que ven facedevos a lista. xa non rifades. Eu sempre alío cas listas. Que va. A mí costa un montón facela sempre, non? Bueno, pues nada. Veña, vamos ca sintonía despedida. Así que nada, graciña a toda a xente que estive hoxe no directo aquí no Twitch de Recuncho Gamer, tamén a xente que nos está descendo agora en YouTube, Spotify e resto de plataformas de podcasting. Lembrad que o martes que ven se xa volve a calma, non hai, bueno, se non vamos a desgracia cada luns, cousa rara, pois teremos programa a semana que ven. Nada, antes de marchar, lembrarvos que este programa chega da man de Alita Comics. Xa sabedes, en alitacomics.com pois tedes aí banda deseñada, anime, merchandising, peluchiños de Pokémon, Sonic e outras cousas de consolas por aí. Así que os tedes en alitacomics.com ou senón nas súas tendas da Coruña e Santiago Rua Nova da Baixo número 2, e na Coruña en Avenida Fisterra 99 e en Rúa Panadeiras 49.
os unha panadeiras 99 non chegades que non hai. Gracias como sempre a xente que está por chat, por aí Farún, Sislax, Fermoreiras, Miki Doc, que toda a xente que estive chedos por aquí. Nada, lembrade, na fin de xogo tedes esta semana capítulo Kingdom Hearts e outros 14 capítulos para atrás tamén. Pois mira, falamos por exemplo de xogos como Celeste, que veñe moi ben para acompañar o Gris tamén é unha muller. O Gris, é verdade. Quería saber se o Neva iba a entrar aquí nesta lista. Digo, a ver se esta lista entra o Neva. No, está un pouco menos. Está en 87, que está ben, pero non. Pues nada, graciñas Ángela Triana. Gracias. Graciñas Lara, graciñas e benvida Ana. Espero que non fose moi traumático todo. Moitas grazas. Nada, o resto tamén agardamos vervos aquí o martes que ven. Así que nada, pasa de boa semana. Vémonos na próxima. Chao, chao. Chao.